Imos con información deportiva. O deporte base segue gañando protagonismo en Boiro. Vista Alegre será o escenario dunha nova edición do Deporcampus, unha iniciativa que combina formación, diversión e valores deportivos para a rapazada. A actividade está dirixida a nenos e nenas de entre 6 e 14 anos e desenvolverase entre o 13 e 17 de xullo nas instalacións municipais de Vista Alegre en horario de mañá. Durante eses días, os participantes traballarán aspectos técnicos e tácticos do fútbol a través de xogos, circuitos de coordinación, desafíos e partidos. Segundo explicou a organización, a metodoloxía empregada será a mesma que se utiliza nas categorías inferiores do Deportivo, co obxectivo de mellorar a formación deportiva dende a base. Vamos a estar este ano dende o luns 13 de xullo ata o venres 17 de xullo, dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde, cos adestradores e adestradoras do Deportivo da Coruña para intentar que os nenos e nenas da contorna pois disfruten do fútbol e tamén pois adestren o máis parecido posible o que facemos nós cos nosos nenos e nenas da canteira. A experiencia permite que os nenos e nenas adestren coas mesmas técnicas que a canteira do Deportivo, poñendo o foco no aprendizaxe práctico e no desenvolvemento físico e técnico. Darlle as grazas tanto ao Concello como ás escuelas de fútbol municipal de Boiro pola acollida, porque, como sempre, pois, colaboran intensamente en que esta actividade sexa de éxito. Cada ano sigue crecendo tanto en calidade como en cantidade e desexamos que siga sendo así un ano máis. Dende o Concello poñen en valor o traballo conxunto entre entidades e animou a rapazada a participar, destacando a importancia de iniciativas que fomentan o deporte base e os valores asociados á práctica deportiva. Estamos encantadísimos e moi orgullosos de que os nosos nenos poidan disfrutar deste deporte, do fútbol, e aprender xunto co Deportivo, en tan boas mans como van a estar estes días, non? Estes días que este ano creo que tense que trasladar aos campos de fútbol de Vista Alegre precisamente por o volumen de nenos e nenas que tuvestedes o ano pasado, o cal di moito do bo traballo que estades a realizar, do cal nos sentimos moi orgullosos e moi honrados, non? As inscripcións xa están abertas a través da web de Deporcampus, unha nova oportunidade para que os máis pequenos desfruten do fútbol, aprendan e convivan.